Quen nos diría, cando tomamos as uvas o pasado ano, que o 2020 nos cambiaría a vida, verdade? Daquela, todos levantábamos as nosas copas para brindar polo futuro, polas novas promesas, por todo o que faríamos nos meses que estaban por vir. Pero todo cambiou. Comezamos a falar de curvas, de positivos, de asintomáticos, de incidencias acumuladas. E sentimos medo, carraxe e impotencia. Despois de meses loitando contra unha pandemia que paralizou o noso mundo, chega o Nadal. E a pesar de todo o vivido, estamos cheos de esperanza e dispostos a facer destas datas algo especial. En Marín somos traballadores constantes, conseguimos grandes cousas. O máis importante é a familia. Un Marín rural cheo de oportunidades e de innovación. E que non digan que non somos valentes, porque incluso nos peores momentos botamos a andar novas aventuras. Temos a forza dun pobo que nunca deixa de moverse e buscar novos retos. Non hai cumio que non sexamos quen de alcanzar pedalada a pedalada. E se algo sabemos os de Marín é que, aínda que viaxemos ao outro lado do mundo, as mellores historias sempre as atopamos xunto á porta da casa. Por iso, traballamos por un pobo culto e con vocación artística, porque sabemos que son os mellores motores de cambio dunha sociedade. Seguiremos tecendo unha rede coa que crear o Marín que queremos. Un Marín cheo de vida, de comercio e de empresas. Un Marín rural cheo de oportunidades e de innovación. Un Marín moderno, emprendedor e turístico. Un Marín deportivo, sostible e competitivo. Un Marín vanguardista, cultural e integrador. Un Marín acolledor e cheo de historias por contar. Fagámolo posible e sexamos embaixadores do noso. Durante este Nadal e sempre, merca, consume e vive local. Marín en Rede, programa de dinamización comercial impulsado polo Concello de Marín na Estrategia EDUSI Marín 2020, cofinanciada cos fondos FEDER da Unión Europea. Fondos FEDER, unha maneira de facer Europa.